covas de escuro arume arpado, co seu ben compasado monótono fungar. A industria da madeira ten sido vital nas comarcas de Bergantiños e Costa da Morte xa dende os tempos da posguerra. En torno aos moitos serradoiros estendíase toda unha florecente rede de actividade que en boa medida tiña o Piñeiro como nexo común. Daquel esplendoroso pasado quedan hoxe un presente e un futuro de retos. Empecé a traballar, tinha 12 anos, máis ou menos, teria. Empecé a traballar de carpinteiro. Andaba aquí pola casa dos lavadores, arreglando-lhe o carro, arreglando-lhe, bueno, que lhe facía falta na casa. Cando empecé no serradero, pois debía de ter máis ou menos 30 anos, eu por aí teria. Traballaban para nós mesmos, que era o serradero do Crejiño. Eu era socio dele. Eu era o que andaba polos montes adiante comprando madeira e máis todo eso. Case que todo o pino. Claro, pino. Mas media unha planta de un alcaurito, pero pouco. Os alcauritos compraban pouco. Os sueldos non eran, o que se traballaba non eran ricos. Non eran como hoxe, non? Tamén a vida era de outra maneira, pero... Aos 10 anos, o meu papá morreu. E entón xa o serradero xa quedou parado ali. Estuvo un tío meu ali traballando, pero non soubo levar o negocio e tuvo que deixalo. Despois o serradero puxose en venta. E dixen eu a mi madre que non o vendese. Tiña eu 14 ou 15 anos. E eu estaba, desde pequeno, que estuve sempre ali. Sabía cubicar a madeira, sabía mirar os pinos, sabía todo. Quedei eu solo, con un irmán meu. Serraba-lhe a madeira aos macheteros, que era xente que non tiña serradero. Fun comprando algunha madeira. Eu era un rapaz, cando chegaba ás casas dos lavradores, dicíalle quen era, porque non me conocían, claro. E uns cantos houve que me narraban a venta que tiña que vir mi madre, porque agora era menor de edad. Os serraderos había, bueno, contábase dunha vez que había entre Cabana e Puente Ceso, que había 21. O máis fuerte era este Joaquín Domínguez, que lle chamábamos este nós aquí o portugués. Meu abuela máis miña abuela. Viñeron de Portugal, viñeron cortando madeira, serrando madeira, facendo tablas con a serra portuguesa. A portuguesa, esas que tiñan os astilleros para facer as estruturas para os barcos, as cadernas e todo eso. Fixeron unha serradera lo Encereu, despois fixo outro aquí en Tella, ela máis outro de aí de Corme, un tal Cousillas. E despois Cousillas medio se cabrearon, Cousillas veu para a ponte, para a orilla do río, e meu avó veu para lá, para onde están os tanatorios. Fixele un serradero para aqueles tempos, bo.
non lle foi mal que fixo labores por aí, fixera cartos para daquela, ainda tiña, foi o que puxo o cine, o Avieira, que era nome de Portugal, e tuvo un lote de fillos. E quedaron 3 co aserradero, 2 fillos, a máis un xenro. Ainda me querían a mí de socio, para poñeron con un fillo dun, pero non quixen porque non me vivo a conto. Iba mellor a mí estar de empleado que de jefe. E, bueno, eu despois fon pon un aserradero de xunta a casa. Eu traballei máis ou menos por aí, pon ao monte, cos carros, cos cortadores, que se cortaba ca madeira co tronzador, e despois no trator, e despois no camión, e facían de todo, facían os caixas para peixe, para pescado, levábanos a Coruña moito, e a Porto Novo, ainda levaba caixas a Porto Novo e a Muros, facíanse moita caixa para o pescado. E, bueno, e a madeira, ao primeiro cargábase no muelle da ponte, e cargábanse nas lanchas que iba para Corme, para os barcos, e cargábana pola borda, non sabes? Eu son bisneto de Dolores Centeno, era a nai de meu avó, dos poucos descendentes que quedan aquí de Dolores ahora mismo en Cabana. Miña bisavó, veu de Corme, chamáballe precisamente a pesca por vir de Corme. Meu bisavó heredara, o sea, era o heredeiro dos asteleiros que din que fora fundados precisamente polos pais del, polos pais de Julián. Ela, ao casarse con el, foi a que colleu as rendas do negocio e, como se dicía naquela, era que levaba os pantalóns. Despois, ao morrer meu bisavó, ela seguiu, por suposto, levando as riendas. Ela era, sí, efectivamente, era armadora, ao mesmo tempo que tiña o asteleiro, era armadora tamén. Todas as mañáns, ela salía ao balcón da casa e na casa dos tidíns, sempre había un grupo de xente esperando, porque eran os seus correos a Baio, que iban hasta Baio andando, había que ir andando, que non había outro medio de transporte. Se supón que pasaría por Baio un coche correo daquela época, os correos, por supuesto, o que é o tema da burocracia do asteleiro. E había xente esperando para que lle daba, según me contaban, daballe un peso a quen lle tocase ese día, e máis un bocadillo, o bocadillo solía ser de bisté, e claro, naquela época eran épocas jodidas, entonces me contaban que o bisté, o señoriño, pois levaba, comía a tapa de arriba, por exemplo, e levaba a da baixa mal o bisté, levaba para casa. Empecé de gandeiro, e despois aos 12 anos ou 13 me fun para a fábrica. Na fábrica, pois, fixen moitas cousas hasta que tomei un pouquinho de experiencia, ficando me mandaron para a canteadora. Estaba con outro compañeiro que me dicía tal número de ancho e tal número de gordo. Eu collía, sacaba, puñía o número, estivaba das filas ou máis, as que fora. E cando había bastantes, pois, avisaban, e viñan uns compañeros que arrexar a sacar para que houbera outro sitio para fazer. Levaban a facer os castillos e así. Isto é o galpón onde vos dixen que traballaba eu. Traíamos os 8 a un lado, os 9, depois traíamos 13, 14, é dicir, que traíamos xa a madeira toda clasificada. E cando arrimábamos por aquí por dentro, que viña moi verde, que viña ainda pincando de auga, e igual estaba aí uns días arrimada, e despois xa empezábamos a encastillala para que secara aí. Cando viñan os camións, agarrábamos, e uns de dentro, outros de fora, e veña o camión para Corme e para Laxe. Isto era o traballo que facía eu neste galpón, con 13 anos.
xa vedes que tiña todo ventanas, había moita ventilación para que secara ben a madeira. Eu estaba con os señores maiores, e os señores tiríanse cada 40 ou 50 anos, e aquí estábamos 3 ou 4 rapaces, e bueno, eles eran ainda se rían a conta nós, porque nós empezábamos a traballar, que un neno de 13 anos, que era un neno de 13 anos. Ainda non sei como tal aguantábamos para carrexar aquela madeira pesada como era, e cando eran verdes metías unha tabla máis e notábalo que nin a leche. Depois, cando eran secas, o brazo pola mitad ainda iban as tablas para arriba. E parece que as ibas aguantando, porque estabas acostumbrado a verdes e depois as secas xa non as sentías no lombo. E veña, e iso era a tema que había, de quen traía máis tablas e de quen andaba máis lixeiro, que fazer viaxos, para chegar primeiro. Bueno, había aquí cada follón que nin a leche. Eu teño má forza que ti, ti tens má forza que a min. Buah! Eu creo que axudou moito na zona que eu conozo, por aquí, axudou moita xente a comer, O labrador que tiña pinos, bueno, vivían a tope. Vivían 10 ou 12 pinos e xa lle daba para... Sí. Pero agora nada, agora non lle dá nin para limpar o monte. Porque o conto de madeira arrastra fraguantes, serraderos, obreros, camións, e que atrás da madeira ven moita xente atrás ganando cartos. Cortaban o toxo, traíano para esterco para a cama das vacas, bois, cerdos e todo eso. E estaba o monte limpo. Estaba o monte limpo, mas non había lume, non? Anque lle puxeras unha cachela e anque asaras as sardiñas no monte non prendía. Nas madeiras abartábanse en canto querían. Aquel daba, por exemplo, 1000 euros e eu dava-lhe 1000 a algo e xa cambiaban un dos outros, subastábase de caralho. Que eu conoce, no centro do Pontedés había 5 aserraderos. Entonces, ese había, tiñan compradores, como estes que acabaron de falar. Eses compradores iban polas casas falar con labradores. E os labradores vendíalle ao que máis lle pagaba. Depois empezou a decaer porque os mundos empezaron a ir para arriba. Entonces, que pasa? Que os obreros xa non querían traballar nun aserradero. Porque o aserradero traballaban 8 horas. Pero era moi pouco cuarto. Que eu ainda fui para de baños e xa me pagaban 50 pesetas daquela. Pero destes creo que 40 ou 30. E sin estar asegurados. Que eu ainda tuve asegurado. Ainda facíamos algo porque despois de acabar de traballar íbamos limpar, chamábamos a pelar ali o puntal, e canto nos daban? Unha peseta? Non, menos. Real ou así, non daba nada. Mira, para daquela, así para os rapazes, eran cartos, pero non eran, así para unha familia que tiñamos que comer moitos, non era nada. Íbamos para o mar, pero xa no 66, viñas con 3 ou 4 mil pesetas, e xa eran moitos cartos. Que nos ganaban nin os 4 meus irmáns en todo o ano. E dabanlle máis traballo a miña nai, levarlle de comer todos os días. E ve que miña nai con 4, con un cesto como este, cargado aí con broa, pan, caldo, bueno, como era. E con un cesto na cabeza desde aquí a Puente Ceso. E que moitas veces xe dicía, pero bueno, vos dá vergonza que vos vai a levar de comer un cargada aí, non podedes vir, entendes, 1 kilómetro, non levade, como leva moita xente a comida e a cantada ali, como dicía o señor. Do teu verdor cingido e de benignos astros, con fin dos verdes castros e valeroso chan. Non desesquecemento da inxuria o rudo encono desperta no teu sono focar de Breogán.
Este hostaleiro fundou no meu avó, data do ano 32, 33, cando empezou o hostaleiro este. Con meu avó supoño que serían incluso, atrevo a decir, 30 obreros aquí traballando. Eran entre serradores e unha cousa e outra. Con meu pai chegaron a ser 22 homes. Comigo chegaron a ser 8 homes. Ahora, no ano 2019, estou eu solo. Algo falla aquí. Como construción nova non facemos, agora dedicámonos a mantenimiento. Quen me tirou moito que fose carpinteiro de Ribeira foi miña nai, porque, a ver, meus irmáns estudiaron todos, entonces eu como que fun o máis novo, miña nai dáballe pena que se morrera isto, a tradición da carpintería de Ribeira, non? Eu tampouco non era moi estudioso, teño que dicilo todo, e ao final, pois, quedeime encantado da vida. A verdade é que estou orgullosísimo de ser carpinteiro de Ribeira. Amo a madeira, amo esta profesión, pese a que agora, pois, non está no auge que debera de estar, porque eu son dos que dixo, o mar, madeira, fui de toda a vida, somos verdadeiros inxeñeiros, incluso antes de haber ingenieros navales, que chaman hoxe en día, xa se foi a América sin ingenieros navales, xa fixeron os barcos de madeira, carpinteiros de Ribeira daquela época. Cabana de Bergantiños era logo unha potencia de carpintería de Ribeira nos seus tempos, pero, bueno, isto estáse perdendo, pero a pasos agigantados totalmente. Se queremos cuidar os montes gallegos, temos de que dar acceso á madeira, temos que a madeira potenciala de algún xeito. Se potenciamos facer barcos de poliéster, non estamos potenciando a madeira, non estamos agradecéndolle aos agricultores que teñan os montes limpos. Tamén, agora estamos co tema do cambio climático, que está aí. Barcos de madeira, cando os desguazamos, pódense reciclar. Polo menos, coño, algo facemos, porque os barcos de fibra, como lle vamos facer? De que aserradeiros de madeira, como había aquí no Anllóns, moitísimos, que facían tabla de madeira, había gabarras que transportaban as madeiras para Corme, logo os petaches levábanas a Xixón, a Bilbao, todo era madeira, todo se vinculaba polo monte gallego. Entonces, por que deixamos morrer todo isto? É que non lle vexo o motivo, a verdade é que non lle vexo o motivo. A raíz do Prestige, aquí, antes do Prestige, sí que había chollo, había, bueno, pois ainda iban facendo algún barquiño e tal. Bueno, comercializábanse, bueno, ben, pero a raíz do Prestige como foi un punto aí aparte, pero un punto aí aparte, moi aparte. Estamos co tema dos aserradeiros. Facían caixas de madeira po peixe, pero moitísimas cantidad delas. A caixa de peixe, señores, conserva mellor o peixe que as de plástico de hoxe en día, por moito que Sanidade me diga. Pero moitísimo mellor, non cozo peixe. Sin embargo, administrativamente, pois está prohibido comercializar a caixa de madeira. O promotor foi o meu abuelo, no ano 44, instalou unha caldeira con leña, producía corriente para despois gestionar todo o que é o proceso de produción de madeira na serrería, con galeras, o que había antigamente, sistema de poleas. Pois ao mesmo tempo, primos do meu abuelo tamén tomaron como iniciativa poñerse a traballar no sector da madeira, e cada un deles tamén creou unha serrería nova. E de aí que no día de hoxe seamos 4 serraderos, e están os 4 funcionando. Porque unha aldiña tan pequena, con tan poucos habitantes, que as 4 industrias dedicadas á madeira, creo que é un caso único en Galicia,
Pois actualmente en Industrias Armadas están traballando comigo os meus fillos e eles xa son a cuarta xeración. E se me permite diren que en principio a actividade da empresa era facer envase para a caixa de pescado, logo apareció o tema do Prestige, hubo que reconvertir a empresa e no ano aproximadamente, entre 2003, finais de 2003 e inicio de 2004, reconvertimos a empresa para traballar o tradicional, tabla tablón en 250. Entonces, actualmente a nosa produción vai destinada en gran parte para o sector de envase de viño, de botellas de viño, para Francia, a través de outra empresa, e logo outra parte para exportamos, para China, Vietnam, e unha terceira parte para o mercado nacional. Madeira de pino autóctono e o insignis tamén, pero sobre todo insignis, porque o que nos exixen é para o estranxeiro. Si, aproximadamente o noso volumen de venta está sobre entre 6.500 e 7.000 metros cúbicos ao ano. Os marxes está moi estancado o precio da madeira, tanto en tabla como tamén o propio pino no monte, pero bueno, a base de esfuerzo vamos tratando de superalo. Se me preguntas por un futuro, eu vexo un futuro moi incierto no sentido de que hai tres factores que influyen de que este sector vai a encontrarse a un plazo corto de tiempo con problemas. Por un lado están os propios incendios que ocorren todos os anos, despois temos a enfermedade, diría eu, entre comillas, que ten o pino noso autóctono que orixina que perda moito valor, que é esta bolsa de resina. En terceiro lugar, diría que se están creando moitas plantacións de eucalipto e disminuindo as plantacións de pino, o cual isto non vai levar que xa dito, eu penso, ojalá me equivoque, pero en un corto plazo vamos ter problemas de suministro de materia prima. Esta empresa creou no meu pai xa nos anos 60, e despois continuei eu, agora continuou o fillo. E agora pois vai para 10 anos pois, que deixamos de pouco a pouco de fabricar carpintería e pasamos a fabricar coellos de madeira para ambientadores e tapóns tamén. A nós supúsonos unhas inversións grandísimas, e aparte unhas innovacións que non estábamos tampouco nin tiñamos mercado nin nada. Hoxe en día en España somos moi poucos os que fabricamos isto. Andaremos con 4 ou 5. Na actualidade estáse fabricando unha media de 70.000 pezas diarias. Bueno, fabricamos todo en pino, en abedul, o bidoeiro, o que lle chamamos aquí bidoeiro, que era abedul. A viruta, a de abedul, estáse utilizando para os granxeiros, para as vacas, para a cama de vacas. E o que é a de pino, pois vai para granxas de polos e para polos, realmente, porque son virutas totalmente limpias e que non ten ningún aditivo de ninguna química ni nada. O abedul é o que máis se traballa, é unha madeira moi compacta e moi boa para tornear. Ese líquido que se mete, ese ambientador, pois non se pode consumir nunha semana, pero tampouco non pode botar 3 meses. Entón é unha madeira que ten a porosidade correspondiente necesaria para que vaya soltando a medida que é necesario. Do principio no taller estábamos a traballar ao final o fillo máis eu. E agora mesmo pois temos 8 empleados. Estamos con outros proxectos, incluso estamos con proxectos para fabricar pezas de cara ao Camiño de Santiago, o sea, gravadas coa catedral, e con a vieira e con estas cousas. O abedul ven da zona de Lugo, que é onde máis hai, pero a xente xa está cambiando os montes, o sea, se está retirando o abedul e cambiando por eucalipto. E o pino, pouco a pouco, está pasando igual. A xente está, se miramos todo ao redor, vemos todo eucalipto. Entonces, claro, xa é un grave problema que a Xunta aí tiña que meter un pouco de mano e facer unha planificación de montes, que é o que tiña que facer, como hai en outros sitios. Porque chegará un momento que tampouco o eucalipto non vai ser rentable. Depois vamos encontrar con problemas que hai exceso de eucalipto e non temos nada do resto.
Xera unha axencia creada pola Xunta de Galicia, que depende da Consellería de Economía, Emprego e Industria, e ten por finalidade servir de interlocutor cun sector, que é o sector da industria forestal. Fai anos había sobre máis de 600 ou 700 serradoiros, ora quedan 300 e pico. Tamén é certo que a capacidade productiva dos serraderos non decreceu, senón que medrou, o cal quere dicir que os serraderos que quedan son máis productivos, con moita máis capacidade de produción que antes da crise. En carpintería pasou algo similar, a crise foi moi forte, houve moitas carpinterías pequenas que desapareceron, sin embargo, naceu un sector ou un subsector fortemente competitivo, que é o do contract. Carpinterías, empresas que dan solucións ao retail, empresas multinacionais de moda, que abren tendas e amueblan tendas en todo o mundo, que fan hoteles ou fan barcos de luxo en calquer lugar do mundo. Chamo Jesús Puente García, conóceme por Suso, son carpinteiro. Este é o lugar, un bar de Tino, e nada, fixémolo en madeira de pino. O pino do país é unha madeira boa, sempre que teña o seu tratamento correspondiente. Non é cara, temos moita, temos unha asociación que chaman Atacarma, que é unha asociación de carpinteiros de taller de carpintería. E unha sociedade que fixemos sobre 2009, formámola para ter unha xuntanza entre os carpinteiros e poder falar un pouco dos pros e dos contras que nos encontramos no noso traballo, tanto con o cliente como con o proveedor. E, bueno, pois, entre as actividades que facemos na asociación, pois son visitas de fábricas, fixemos un curso de lacao, e fixemos unhas visitas a unhas feiras de muestras, e, bueno, temos pois, outras actividades agora pois, un pouco pendientes, como, por exemplo, pois, ir a Portugal, ao Porto, a unha feira de móvel que hai. Estamos impulsando a utilización de madeiras locales e a súa caracterización para que se poida utilizar como madeira estrutural. Estamos fomentando o seu uso en construcións singulares para dar coñecemento. Asinamos un convenio coa Universidade de Vigo e se levantou co asesoramento dos técnicos de CIS un edificio en altura utilizando o CLT a contralaminado e utilizando como estructura madeira contralaminada. Se fixo unha escola da Galiña Azul na Estrada, tamén utilizando o CLT. Nesta zona, en Alaracha, se fixo un centro de saúde mediante outra técnica que é o entramado lixeiro. Pero non solamente na construción, podo dicir que ahora mesmo se estamos utilizando madeira no automóbil. Estamos tamén fomentando o uso da madeira, por exemplo, nos tecidos. Xa hai fábricas aquí en España que utilizan a celulosa para producir tela. O mundo da madeira é moito máis amplo do que tradicionalmente se coñecía en Galicia. Do que se trata é que Galicia, que é unha potencia forestal, se suma mediante innovación tecnolóxica e coñecemento a ese novo mundo. Os voces generosos a nosa voz entenden e con arrobo atenden o noso ronco son. Mais os ignorantes e feridos e duros, imbéciles escuros, non nos entenden, non. O futuro temos que mirar a Europa, non? Os países máis desenvolvidos de Europa, o sector da industria forestal acada entre o 5 e o 7% do PIB. Aquí estamos alrededor do 2%. Tamén a Unión Europea está impulsando a estrategia de bioeconomía. A bioeconomía é unha parte da economía circular que se basa en consumir recursos biolóxicos renovables e, ademais, en facer unha xestión de produción sostible no tempo.
A madeira é un produto estrela nunha economía que quere mudar de recursos fósiles, como era o petróleo, como son os consumibles de plásticos, a recursos renovables e sostibles. Que ademais en Galicia, que somos a 9ª potencia europea a hora de vender madeira, o ano 2017 venderose máis de 8,5 millóns de metros cúbicos, fai que o noso recurso se valorice con empresas situadas no noso terreo. Na medida en que seamos capaces de darlle máis valor a esos mercados, somos capaces tamén de producir e de xerar valor hacia as lendas, hacia os propietarios dos montes. Eu, para min, que está todo mal organizado. Digo que se puxeran unha central desas movidas, en vez de ser con carbón, parece ser que as de carbón que contagian moito, non? Contaminan. Pero se queimaran leña e queimaran toxo e todo eso, pois era unha solución para non haber fuego no monte. Conseguiríamos unha economía primeiro basada en un recurso natural, nun recurso que é sostible, que é noso, que non hai que importar, que genera rendas. Tendríamos un hábitat moito máis confortable, basado en produtos naturais, non en produtos artificiais. Tendríamos unha sociedade moito menos contaminante, que consume moito menos carbono, xa que os procesos productivos de elaboración da madeira non son contaminantes, son mecánicos, non necesitan grandes procesos químicos. Tiñamos unha sociedade con maior rendas agrarias, xa que os propietarios obtendrían maior rendas da venta da madeira. E tiñamos unha sociedade con máis posibilidades de traballo no eido rural, xa que normalmente as empresas forestales teñen asentamento no rural. Hoxe resulta que tes unha plantación a gran plaga de Galicia de eucaliptos, entón, pois nada, levan todo, queda chochan, queimado totalmente, porque o eucalipto queima todo, e, bueno, pois nada, hasta dentro de 20 anos, pois non talas outra historia, que, bueno, que me parece pouco tempo, relativamente, porque eu creo que hoxe que lle meten hormonas, incluso, para que se regenere rapidamente todo. O monte debía de estar como ao campo, parcelaria. É un camiño longo, pero un camiño de verdad moi esperanzador, porque é o camiño que nos vai elevar ao cambio de modelo, dun modelo baseado en consumo de recursos fósiles a un modelo sostible, baseado presente non só en respetar o medio ambiente, sino en establecer procesos productivos que melloren o medio ambiente. Penso que é un bon momento para a madeira e, de feito, pois, estánse facendo, pois, incluso xa, pois, habitáculos completamente de madeira. Entonces, bueno, pois, igual que son outros países por aí que van un pouco máis avanzados que nós, nos están facendo, pois nós vamos un pouco, quizá a remolque, pero vamos nese camiño tamén, penso eu. Dá algo de pena, pero que ya facer cambiar nos mundos e hai que ir como vai a temperatura, como queira. E nada máis. Era outro mundo, que era un mundo un pouco máis lento. Sí, sería un mundo un pouco máis lento. Que nacín eu moi tarde, para a miña filosofía, pois ao mellor tamén. Que non quero que evolucione o mundo, non, eu quero que evolucione o mundo, pero quero que evolucione o mundo con xeito. Eu devo a madeira o que teño, mas non teño moito, pero bueno, devo a toda a madeira. Dos tempos son chegados, dos pardos das edades, que as mozas vaguedades cumprido fin terán. Pois onde quer xigante a nosa voz pregoa, a redención da boa nazón de Breogán, nazón de Breogán, nazón